A remodelación da Praza de Galicia suporá a peonalización do treito comprendido entre o cruce con Padre Feijóo ata o de Conde de Vallellano. O proxecto tamén inclúe recuperar a antiga imaxe da zona por onde noutrora transcorría un regato. A remodelada praza contará cunhas acequias de auga e unha zona verde con sombra. Terán algunhas acequias de auga que poderán ser simplemente recollidas cas augas de pluviais ou auga que poderemos nos, mediante a traída, poder proxectar. Tamén se dará unha pequena zona verde na que poderemos disfrutar deses espazos en que o sol este todo o tempo en riba noso, xa que hoxe non ten ese espacio de sombra en ninguna parte da praza, terá ese espacio de sombra con bancos para que todos podamos disfrutar do espazo como realmente se merece. A reforma suporá a supresión dos vehículos da zona, gasos de carga e descarga, emerxencias e taxis. Tamén implicará unha fonda reordenación do tráfico en toda a contorna. Eses cambios xa son efectivos dende hoxe con itinerarios alternativos sinalizados nos principais accesos ao centro da cidade. O tráfico procedente de Doutor Tourón e da Praza de España desvíase agora cara á Praza de Independencia San Roque na intersección con Padre Feijóo. Ademais, dende a Policía Local recomendan aos condutores que veñan da N640 que accedan a través de Pablo Picasso e Valle Inclán. Para aqueles que veñan dende Carril, a alternativa proposta é a Rúa Ribero de Aguilar. Eu pido disculpas a todos os cidadáns, a toda a xente que realmente ven todos os días a Vila García polo contraste, polos problemas que lle poida causar na forma diaria de vivir e de vir a cidade no coche. A reforma deberá estar rematada antes de 6 meses. Con todo, Rabella estima que os traballos se levarán a cabo dun xeito rápido e que a nova Praza de Galicia podería ser unha realidade xa nesta primavera.